Falamos agora de natación e falamos de malas novas para un clube da nosa cidade, o Marina Ferrol. Ao parecer, segundo comunican dende a entidade, existen problemas entre o clube e a Armada, sobre todo polas restriccións desta última entidade da autoridade militar en canto ao uso da piscina de batallóns, que existe un convenio. Desta forma, o Marina suspendeu as actividades e o seu presidente Carlos Bremón anunciou a súa dimisión. Primeiro, dimos conta dos problemas que tiña o Natación Ferrol e Linco, máis horas de piscina a súa disposición, recuperación da xestión da escola, etc. Pois ben, agora cando a súa problemática semellaba solucionada, outro clube de natación da cidade, o Marina, é o que fai pública a súa situación e alerta do riesgo que hai de desaparición tras máis de 30 anos dende a súa fundación. O motivo, as restriccións que está a poñer a Armada o uso da piscina de batallóns. Contan dende o clube que as dificultades principian no pasado mes de abril co novo responsable das instalacións. Nese momento, a rutina habitual do Marina en canto a uso e horarios da piscina comeza a non ser tan ben vista. A cousa vai a peor cando en xullo se desinsta a tomar unha serie de medidas que repercutirían en contra do funcionamento normal dun clube de natación, reducir o seu número de socios, suprimir os cursos para adultos, deixar de facer actividades programadas para os fines de semana e unha reducción de horarios que lles deixaría 5 horas diarias nas tardes de luns a venres. Un descenso de tempo que implica a imposibilidade de manter a sección de waterpolo, ademais de algunhas categorías de natación. No caso de waterpolo falamos do único clube da comarca, un dos máis representativos de toda Galicia, que presenta equipos en diferentes categorías, dende absolutos ata alevíns. Con estas medidas en riba da mesa, a preocupación na directiva é total, e co arranque da tempada 2011-2012 decidiron mover ficha. O mércores tomaban a decisión de suspender as actividades deportivas de competición, entre se intenta acadar unha solución satisfactoria para volver á normalidade no trato coa autoridade militar e seguir polas liñas marcadas no convenio asinado co Ministerio de Defensa. Polo pronto, o presidente do Marina, Carlos Bremón, anunciou que deixa o cargo. O fixo a través dunha carta aberta na web do clube. A misiva indica que a decisión obedece a que non quere ser un obstáculo para o arranxe desta situación. Considera que as súas ataduras persoais poden xogar en contra do clube e o mellor é dar o relevo. Bremón continuará traballando para o Marina en diferentes ámbitos, pero non xa dende a presidencia. O seu cargo ocupará María Isabel Rodríguez, que tiña as funcións a todo agora de vicepresidenta e que coñece moi ben toda a situación. En resumo, o Marina se queixa de que o convenio con defensa se incumple, que les cumplen estrictamente coas súas obrigas, mentres que a Armada na cidade modifica o recollido no acordo. Veremos como se soluciona esta desagradable situación para un clube histórico en Ferrol que está a pasar momentos de apuro. Tempo agora para o baloncesto porque segundo vamos avanzando nas datas, seguimos coñecendo máis acerca do Ferrol Clube Baloncesto 2011-2012. Nesta semana, renovacións confirmadas de pesos pesados e tamén os primeiros movimentos no mercado do equipo da Malata. O Ferrol Clube Baloncesto fai tempo que pasou páxina. A tempada pasada a cousa rematou con decepción, pero iso xa está esquecido dende fai tempo. Nada máis que varapeados do ascenso a Le Prata, a dirección deportiva comezou a traballar no vindeiro proxecto. As cousas tomáronse con calma. Primeiro foi o troco de adestrador. Carlos Díaz pasa a facerse coas rendas do equipo en sustitución de Félix Ramos, un home con experiencia na categoría que colleu aínda máis no baloncesto mexicano. Pero no que se refire ao primeiro equipo, máis que trocos, o que destaca é a continuidade. Continuidade dun bloque que arrasou na liga regular, que tivo un moi mal día nas eliminatorias e privoulle de seguir avanzando cara ao ascenso. Todo baixo un marco de axuste económico. O anterior foi un proxecto ilusionante, pero tamén caro, así que para confeccionar o novo plan houbo que botar números. Os primeiros en subirse o barco foron Álex de la Vega e Alberto Seco, xóvenes xogadores con cada vez máis peso no equipo. E agora sabemos que dous máis dos nosos seguirán vinculados co Ferrol CB, Meño Pazos e Jorge Martínez, que defenderán unha campaña máis a camiseta vermella, aportando a súa experiencia e consolidando a columna vertebral do plantel. E aí xogará tamén un papel importante o serbio Nikola Vodic. Trátase dunha renovación tamén, aínda que o balcánico non rematara a campaña cos departamentais por unha lesión de xeonlle. Nunha desafortunada acción ante o Carballo na Malata, Vodic sufría conocida como triada,
estivo varios meses de baixa. A súa evolución foi moi boa dende o principio. Ademais, a súa implicación co equipo e a cidade, as mostras de gran calidade que deixara nos meses de competición nos que estivo disponible, fixeron que o clube desexase a súa renovación. Aínda eso sí, que se agarde un dictame médico do doctor Codesido, unha vez que o xogador chega a nosa cidade. En a mesma situación está o caso de Ion Ugarabe. O xogador chegou a Ferrol o pasado verán e sempre arrastrou problemas físicos. Apenas puido xogar minutos. Sin embargo, a dirección deportiva considera que pode botar unha man e confía na total recuperación do vasco. Pero non só hai renovacións. Tamén esta semana confirmáronse as primeiras incorporacións. De Juan Pablo Sutina é unha delas. Un escolta de 21 anos, nacido en Argentina pero con pasaporte español, que chega do ADT de Tarragona da Le Prata, onde aterrou no mes de febreiro, procedente do Monzón da Liga EVA, onde acreditou bons números. E tamén os ferroláns confirmaron a chegada dun pivot guineano, eso sí, deberá pasar un período de proba e convencer así os técnicos da súa valía para sumarse a este novo proxecto do Ferrol CB, que volverá a intentar pelexar polo ansiado ascenso. E agora repasamos outras novas, outros apuntes informativos desta semana, centrados no xadrez, no rugby e no fútbol, no noso habitual apartado de breves. Que o Racing de Ferrol non ten o seu plantel pechado, semella algo confirmado. Eso sí, a peza ou pezas que faltan terán que cumplir as condicións habituais, bo, bonito e barato. Dende a marcha de Gustavo, a directiva busca un dianteiro, un nove diferente ao que xa teñen no equipo, toda vez que Kedi non ten aínda confianza do adestrador, quedouse fora da convocatoria nas dúas primeiras xornadas. Neste caso non hai apretura de prazos, xa que se pode fichar ata o 31 de xaneiro. E quen sabe se ese dianteiro será Iván Labrado. O atacante abulense está dende o pasado mércores adestrando co Racing e buscará nos vindeiros días convencer a Stili das súas cualidades. Labrado ten 23 anos e formouse na canteira do Atlético de Madrid. Despois probou sorte en Portugal e Hungría, ata recalar en Escocia, onde non atopou equipo. Este verán o intentou co Zamora, pero non era o perfil de xogador que buscaba no Ruta da Prata. Así que aterra na Malata, coa idea de cambiar o guión dos seus derradeiros intentos. Terá que adaptarse rapidamente e demostrar nun tempo récord que pode botar unha man. Máis neste período de tempo, que non é pretempada, non hai amigables nos que poida destacar. Mentres, o Racing segue moi pendente do mercado, por si poda topar algunha ganga que reforce o equipo. A tempada de rugby está á volta da esquina e por iso os membros do clube Rugby Ferrol xa están metidos en faena cos adestramentos. Equipos senior, juvenil, cadete e infantil serán os que presente a entidade da Malata plenamente consolidada pese a súa curta historia. Pero pese aos escasos días de traballo, os hai que xa teñen varios frontes abertos, varias citas subliñadas no calendario. Sin ir máis lonxe, os máis veteráns do clube. Varios deles, co presidente Jorge Fraguela á cabeza, están nestes intres co Galicia All Boys no Campeonato de Europa da categoría. Esta escadra colle a un combinado de veteráns galegos de máis de 35 anos que disputan diferentes torneos nacionais e internacionais. Nesta ocasión desprazáronse a Tavila de Cascais en Portugal para tomar parte dunha cita con moito nivel equipos chegados dende diferentes puntos do continente. E tamén, antes de que se dé o pistoletazo de saída á competición ligueira, máis actividades. Coincidindo co Pantin Classic, do 13 ao 18 deste mes, Rugby Ferrol trasladará o seu campamento ata o Areal Valdoviñés para adestrar e realizar algún torneo. Unha ocasión tamén de promocionar este deporte nun marco ideal e atraer novos practicantes, algo que sempre están abertos. Tan só hai que pasarse polas pistas da Malata en horario de adestramentos para informarse. Novo apunte de xadrez, aínda que neste caso máis centrado na competición, nos resultados. Torneo na nosa cidade, concretamente a terceira edición do da Asociación Veciñal de Esmelle, que tivo lugar o pasado fin de semana na parroquia rural e que se marca dentro do circuito galego de promoción. Lideronse cita preto dun centenar de xedrecistas nas diferentes categorías, divididas segundo as idades dos competidores. A máis destacada para os nosos intereses foi Inés Prado, do Círculo Ferrolán, unha habitual nos primeiros postos. Neste caso levouse o triunfo en sub-14, tras sumar 4 puntos e medio, o que lle serviu tamén para quedar na sexta posición no cadro sub-16.
No primeiro dos casos estivo secundada polo seu compañeiro Miguel López, quinto, igualado tamén a puntos con Diego Graña, tamén do círculo, Manuel González, do grupo Bazán. Nas categorías de menor idade, cuarto posto para Alfonso López do círculo entre os menores de 10 anos, mentre que nos sub-8 e sub-12, os irmáns Vilar Carpente clasificáronse como os mellores locais, aínda que lonxe bo triunfo. Balance positivo a fin de contas, e agora os xadrecistas da cidade buscarán manter e mellorar o seu rendemento noutros torneos que xa chegan no calendario. Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Xe venres día 9 de setembro, nos voltaremos o luns, a mesma hora, no mesmo canal en Televisión de Ferrol, para falar de todo sucedido este fin de semana deportivo. Nada máis, que teña unha feliz fin de semana. Adeus.